xente da... Pero a inteligencia artificial é capaz de facer ese rulos de erva seca. O certo é que todo o que pase de Santiago a Coruña pola Estrada Nacional atópase por aquí, a altura de Ordes, unha estampa que chama a atención. Son dous noivos moi engranados para a boda, feitos con rolos de palla. Ao principio do programa fixemos un chamamento para atopar os autores e houve sorte. E de feito a nosa compañeira Alba Moledo creo que está cos, non sei dicir amigos dos noivos, ou culpables. Alba. Pois sí, ese chamamento surdiu efecto. Mirade con quen estou, cos autores desta obra de arte que, aínda que pareza que teñen cara de vos non teñen nada. A ver, Lucía, como surdiu esta idea? Pois a ver, a idea surgiu un pouco a través de ver xa en redes sociales e así é o primeiro da pandilla, entón temos que facer un pouco polo grande, que non quere dicir que o resto non vayamos facer, esa é a excusa que usamos, pero surgiu un pouco así. E canto tempo levachedes para facer estes bonecos? Pois levounos 2 horas, máis ou menos, entre que tuvemos que traer os rulos hasta aquí e depois colocalos e decentalos un pouquiño, unhas 2 horas máis ou menos. E por que eses rulos? Bueno, porque tiñamos facilidade para chegar a eles, porque, bueno, a miña parexa dedícase a facer cousas deste estilo, que foi un pouco o maior creador, por así decir, pero ahora está traballando. E meu pai ten unha empresa tamén desto, entonces as maquinarias era fácil chegar a elas. Os noivos a viron a sorpresa ou valles coller a hora de sopetón na tele? No, xa o día que comezaron aquí as festas de Ordes xa viron a sorpresa, xusto cando viñeron de traballar, e a verdade é que se quedaron abaraiados, a verdade. Non é a primeira sorpresa que facedes, non? Bueno, sorpresa por dicir algo. Sorpresa, broma, que é o que facedes? Que fixechedes antes? Pois o día 15, por exemplo, soltámoslle unhas pancartas tamén desde unhas ventanas nos edificios. Un día chegaron á casa e estábamos comendo na súa cociña, metémoslle arroz no buzón, e moitas máis que virán aínda. Pero sodes amigos ou sodes enemigos? Bueno, un pouco de todo, pero máis ben amigos, máis ben amigos. Son os primeiros que se casan da pandilla, non sei se tendes un poquinho de medo a ser os seguintes e que despois os devolvan as bromas. No, porque eu, en principio, idea non teño, entonces a mí non me van poder devolver. E mira, para o día da boda, que Noelia e Sergio casan o día 30, non? Que sorpresas temos para ese día? Eso xa non se pode... Unha pista? Non, só digo que se preparen, que van vir... Falamos o día 31. A ver se seguides sendo amigos, non? Sí. Ou non? Eso seguro que sí, eso sempre. Pois nada, Noelia e Sergio, atentos, porque os vosos amigos, sabedes, teñen unha de sorpresas para a vosa boda que ides alucinar. Wow. Toma. Claro, pero sorpresa, non podemos decir nada. Moitas gracias, Alba. Creo que non, que isto que están ganando programas son ritos satánicos, non? É un rito... Que estás contando? Home, somos os amigos dos noivos. Sí, non, isto é realmente veñen camuflados, son un rito iniciático, non? E estos son as figuras Belcebú e Jasafet. Figuras sí que esti. Pero estamos entre palla ou erva seca? Erva seca e silo, que sirve para darlle de comer as bestas. E ambientar. E ambientar. Pois a mí pareceme bonito. Pareceme bonito, máis que a pancarta, a clásica pancarta. É bonito, e levase facendo dende tempos inmemoriais, verdade, Carmen? Non son Carmen, é que non son Carmen. Pois pareces de moito. Non o son. De verdade, deixe xa de chamarme Carmen. Claro que sí, Carmen. De verdade, que paciencia, eu pido divorcio e eu desinvitaría a todos estes, a todos estes amigos que fan esas cousas de botar arroz no buzón. Somos teus amigos, que vas facer? Desinvitados totalmente. Son os que escolliches, Carmen. Non son Carmen. Claro que sí. Ben, imos falar co dono dun bar da Coruña.